Ben, estamos aquí para defender o galego, a lingua que nos une, frente ás políticas lingüicidas do Partido Popular, porque non merecen outro nome. O señor Feijó obstínase en querer seguir aplicando un decreto claramente agresivo co idioma galego, que condena o idioma galego a marxinalidade no ensino, pese a opinión contraria de toda a comunidade educativa, pese a sentencias do Tribunal Superior de Justicia de Galiza, que consideran ilegais aspectos básicos deste decreto, pese a opinión da sociedade, a principal demostración da actitude respecto do idioma do señor Feijó témola no proxecto de orzamentos da Xunta de Galiza, en trámite estes días no Parlamento, onde os recursos para as políticas de impulso idioma galego, para as políticas de normalización lingüística, redúcense a unha cantidade que equivale a un tercio do que se asignaba hai 20 anos cando o presidente da Xunta era Manuel Fraga Iribarne. É unha actitude lingüicida a do señor Feijó, en correspondencia ca súa política de destrución da nosa cultura e do tecido productivo do país, e frente a iso BNG está aquí coa sociedade galega defendendo o noso idioma e exixindo ao goberno da Xunta que rectifique. Hoxe mobilizámonos en defensa da presenza do galego na escola. Nestes momentos as normas do Partido Popular, tanto a nivel do goberno español como a nivel do goberno galego, fan que nestes momentos máis do 95% dos centros de educación infantil das 7 cidades galegas excluen totalmente o galego, a pesar de que hai familias que demandan esa presenza do noso idioma no sistema escolar, nin tan sequera ten esa presenza mínima. Entón, estamos ante cuestións tan básicas como esta, ou é contra a lei da vergoña, non? Vergoña con V duplo, esa norma promocionada presentada polo goberno español e que pretende, nun momento no cal non están a eliminar servizos públicos, a sanidade, o ensino, dicindo que non hai diñeiro para eles, e pretenden que se pague con diñeiro público escolas privadas para aquelas familias que non queiran escoitar o galego. Non existe o dereito á ignorancia, o galego une, como vemos hoxe.